Dolle agora a palabra a David. Bo día, supoño que me estades escoitando ben. Ben, alégrome un pouquiño de ter sido o último nesta sesión, porque digamos que un pouco a parte menos xornalística do que eu vou mostrar aquí está un pouco dita, vale? Se non está un pouco dita, vou dicir unha das grandes falacias do xornalismo, que é os datos falan por si sós. Sempre a tiven a un lado, non sei por que hoxe apareceu aquí, para decir que falen os datos, porque encima xa me axudaron as palabras antes. Ben, este traballo que temos aquí, digamos que partiu dunha época na cal estábamos nunha vila, eu poñome dentro dela, aínda que daquela era moi novo, que era Burela, que é unha vila da Mariña Central, que no último terzo do século atraeu moita xente por ser un polo industrial gracias á factoría que actualmente é Alcoa. Pasouse dunha aldea, dunha parroquia, que pertencía ao Concello de Cervo naquela altura, previo a 1994, e que multiplicou por 3 a súa poboación. Ademais, é unha especie de ensanche sen cidade anterior, é dicir, é unha contorna agora moi urbana, o Concello de Burela agora é un só concello de 8 km cadrados con perto de 10.000 persoas censadas. Entón, podedes imaginar que é o mellor como ensanche de Compostela un pouco menos poboado. Entón, tiñamos unha situación na cal a inmigración interior e exterior adoptaba o galego. A xente nova falaba en galego. Todo isto é cando xa as tendencias nas estatísticas lingüísticas nos dicían que a xente nova tendía ao castelán e que no urbano se tendía ao castelán. Entón, situámonos no século XX, o contexto histórico e social dou un pouco por sentado, pero tiñamos unha situación de diglosia clara, funcional e de ascripción, con uns usos do galego que, no caso dos que non usaban, xa non usaban, e no caso dos que empregaban o galego, podían pasar no rexistro formal ao castelán ou, directamente, falar en castelán en rexistro formal, basicamente. Despois, no clero, xa o explicaron por aquí, perdeuse a ocasión tralo Concilio Vaticano II, que realmente pasou algo parecido ao Concilio de Trento, no cal se debería ter pasado ás linguas vernáculas, e aquí a lingua vernácula, non sei por qué, nese momento decidiuse que era o castelán. Primeiro erro. Sí que se saiu... Era un pouco retórico. Vale. Sobre a política pouco vou falar, simplemente que despois da ditadura tivemos unha serie de ferramentas, xa se falou por aquí moito desa palabra, unhas ferramentas que eran políticas lingüísticas, que foron pouco útiles, inútiles ou inutilizadas. Por lo tanto, esa vía xa nos quedou aí un pouco fora. Tiñamos medio ou medios de comunicación, na maioría dos casos medios, pero moi poucos en galego. Non chegou. Tiñamos ensino en galego, volvo ao inútil inutilizado. Sinto polos meus profesores, non teñen a culpa. Todo iso non deu feito que a balanza se inclinase, senón cara ao castelán, porque a diglosia seguiu, os prexuízos aumentaron e cambiaron incluso o tipo de prexuízos. Despois a globalización non nos axudou, o éxodo rural cara ás cidades tampouco axudou, porque na cidade, eu vivino na miña vida, viña de Burela, son chairego tamén, e vin a Compostela. O choque na Facultade de Xornalismo foi grande. Digamos que os que estábamos na fila de atrás casi éramos un gueto galego falante e nos preguntábamos por que acontecía aquilo. E tamén a asimilación cultural. Hoxe é fácil ver rapaciños castelán falantes falando con verbos compostos. Quen lles ensinou verbos compostos en Galicia? Netflix, supoño. Algo está moi claro cando eu son da xeración Xabarín e agora non se pode ser da xeración Xabarín a non ser que vayas aos arquivos da Meiga a buscar series.
inconexas, sen un nexo común, sen unha música por detrás, nada. Vale, eu creo que o contexto está un pouco explicado, de acordo? O xurdimento da iniciativa ven de parte da observación directa, neste caso do profesor Bernardo Penabade, no ano 1997. Por que marcamos ese ano? Porque é o ano da primeira lápida en galego nun cemiterio construído 82 anos antes. Esa primeira lápida é moi significativa, porque, digo vos primeiro, o epitafio, que onte casi me emociona porque eu, a parte de xornalista, máis ben sou músico, e isto ten parte de música, e a parte é pai dunha persoa moi importante. Agora vive na armonía das estrelas e nos camiños do vento. Condutor profesional e acordeonista. Músico era Eudolino Maseda, pai de Manolo Maseda, que é un dos colaboradores destas xornadas. Hoxe non está aquí porque está de viaxe polo seu traballo, que é mestre, profesor. Aínda tardou uns anos, máis dun lustro, en aparecer unha nova lápida en galego. O que sí que víamos era que arredor, na Mariña, nas Tres Mariñas e Ortegal, había unha constante, que era, podía haber unha lápida en galego previa, de feito en Cedeira e en Ortigueira sí que había, pero non se generalizaba en ningún sitio. Isto estamos falando de 1997. En 2004 xa si iba acontecendo algo. Empezaban a aparecer da man das primeiras outras. Son bastantes anos de diferencia, pero acontecía. Entón, vamos falar agora do caso de Ortigueira rapidamente, porque vos falaba de Burela, que era unha aldea vida a máis, con puxanza económica e con moitas orixes. Vamos poñer agora Ortigueira, que no ano 1950 pasaba dos 20.000 habitantes, no 81 aínda andaba cerca deles, no 91 xa cos datos segregados de Cariña e Ortigueira aínda estaba perto dos 10.000 e hoxe en día está en 5.000. É dicir, é o reflexo claro da Galiza. Un pouco exagerado, porque a perda de poboación é moi clara. Era un partido xudicial, creo que ainda sigue sendo. Ali escrituraban os que escrituraban en Burela, que non somos todos. Había escolas indianas, había iniciativas educativas moi potentes desde moito antes. Era unha área xeográfica moi dinámica a nivel económico e cunha vida cultural, como agora entendemos, un pouco desenvolvida a respecto, insisto, dunha vila como a Burela, que antes da Casa da Cultura xa había edificios de 6 alturas. As prioridades eran as que eran, había que darlle a cubillo á xente e despois xa faríamos o resto. Entón, o modelo Burela consolídase no ano 2004 e é unha iniciativa desde a educación, de intervención educativa, que se ten exportado xa a outros centros porque funciona. Vale? O que viu o modelo Burela era que, cando había presenza de lápidas en galego nos camposantos, había consciencia lingüística. E víase que nos anos 90 empezaba a agromar nos concellos de arredor. E víase tamén que esa actitude se contaxiaba. Pero que pasaba? Que non había nada escrito sobre o asunto, nin a ninguén lle importaba prácticamente. Entón, aquí estamos no momento en que creemos que debimos facer o que agora está materializándose. Insisto, é un traballo humilde, insisto non, é a primeira vez que o digo, probablemente insista despois. É un traballo humilde, militante, os datos quedan disponibilizados, cedemos o mando disto, porque non é co que iramos, é porque a metodoloxía estatística está moi ben pensada, pero ten eivas, porque o traballo militante tenas, como tamén ten outras cousas positivas. Imos logo ao estudo estadístico. Vedes aí dous mapas, este así azuliño e este moito menos coloreado por un motivo, e vamos ir a él. Ben, isto xa está actualizado desde onte, hai 141 concellos estudados no primeiro mapa, que vos poño aí. Este mapa é o que pertence á primeira metodoloxía que tivemos. Como dubidábamos da presenza do galego en todos os camposantos ou en todos os concellos, en principio centrámonos
no binario, hai ou non hai. Porque o resultado, se había nun sitios e noutros, xa era analizable de seu. Pero cal foi a descoberta? Non sei se vedes aí. Aquí hai un sí e aquí un non visitado. Non hai non. De feito, esta aplicación, se non hai non o pon na lenda. Eu queríao, pero teño que explicar. Entón, son 141 concellos. Aquí están fundidos os datos da primeira metodoloxía e da segunda, que despois explicarei, se me dá tempo. Todos sí, todos os concellos, non todos os camposantos. Entón, si hai unha presenza de galego, estivo proscrito ou estivo fora deles ata ben entrado o ano 97, por exemplo, en Burela. É dicir, hasta o 97 xa polo menos habería un que non, e estou seguro de que moitos máis. Por exemplo, eu son do Concello de Castro de Rei, a miña familia é dali, e ali non entrou hasta 2004. Meu avó ten en galego, morte esperada, miña avoa un ano antes, morte tráxica non, non a agardábamos, morreu como lle gusta morrer a xente, na cama sin enterarse. Momento duro, xente vindo de Madrid, non se decidiu prácticamente. En ese momento, a funeraria tampouco pulou, e deste o protagonista pola tarde, de cal foi ese cambio. Entón, aí o temos. Presenza de galego, e esta metodoloxía incluía un traballo de campo e incluía un traballo de difusión que ademais funcionou bastante ben grazas ao incipiente internet. Estes primeiros datos eran de 2004, 2005, 2006, digamos que se viralizou, aínda que daquela esa palabra non se empregaba. Ben, constatamos unha presenza generalizada, alcista e con coincidencias temporais. Polo tanto, vímolo un pouco superado e decidimos cambiar o foco. Primeiro, comparar idiomas, e non só o galego e castelán, porque aínda onte chegaron nos datos de Pontedeume e hai en francés e inglés. É dicir, non temos as datas exactas, agora que o sabemos, interésanos, probablemente chegará antes o inglés ou o francés que o galego. Entón, aí temos estes datos que, este sí que os vou abrir. Si é seguro. Ben, vamos a ampliar. Vedes, parece modesto, pero son máis de 22.000 familias. E falo de familia porque a nosa metodoloxía tendeu cara aí. Vos, se vos poñedes nun camposanto, hai panteóns en vertical, con 2, 3 nichos habitualmente, hai sepulturas no chan, hai un pouco de todo. Pero constatamos que, en canto un membro da familia decidía pasar ao galego, pasar, porque pasamos do 0%, é dicir, antes seguramente non era en galego, o seguinte, case sempre, seguía a mesma trayectoria. Tamén consideramos como panteón en galego o que ten un nicho. Fixemos a comparanza entre varios cemiterios nos cales comparábamos o que pasaba se contábamos nicho a nicho ou se contábamos panteón a panteón. E a diferencia era tan pequena que eses minutos que ganamos na análise de datos e na toma de datos eran suficientemente beneficiosos para que nos conformásemos coa tendencia, porque marcaba tendencia. De acordo? Entón, imos agora aos pequenos datos máis significativos que nos fixeron tirar xa algunha conclusión. Son conclusións preliminares, insisto, cunha metodoloxía estadísticamente reprochable, porque, por exemplo, non hai unha aleatoriedade clara. Temos paradoxos como que Burela é un cemiterio urbano, en cambio, como poboación, eu inserino entre 5.000 e 10.000 habitantes, a pesar de que ten uns 14.000, sin censar algúns. Por exemplo, Foz aparece como de 10.000 a 50.000 e os cemiterios que temos son rurais. Entón, o tema hábitat e todo isto aínda non está moi ben clarificado. Entón, temos uns polos claros. Temos aquí o tope, que é Rianxo, cun 20,78% de lápidas, de familias que empregan o galego. Ali temos a primeira mostra en 1981. É a lápida de Rafael Dieste.
outros escritores que creeríamos que a tiñan en galego, sexa pola época que foi, por unha ditadura ou outra, ou polo que fose, non é así. O sea, que non é tan fácil relacionar só con eses eruditos, esa xente comprometida. Vale? Outro polo témolo en Castro de Rei, concello da miña familia, un 16,07%. Outro polo non o temos aquí, que é Lourenzá, a ver se o topo, que están por chegarnos os datos, pero está no 15%, de acordo? Despois, temos algunhas curiosidades, como que, vedes aquí a Serra do Xistral, como concellos limítrofes, xa cara a Terra Chá, non siguen as mesmas tendencias. Por exemplo, Muras e Xermade seguramente teñan a mesma empresa que se encarga dos servicios funerarios, en cambio, hai un 10%, 2%, hai moita diferencia. Tamén aquí, en Outes e Noia, temos Noia como un concello con 12,19 e Outes un 0,67%. Vale? Son datos que xa nos dan unha idea de que o hábitat non pode ser a clave e, polo que vimos, o apostolado do clero tampouco puido ser el solo. Entón, volvemos á presentación. Ben, vamos a onde estábamos. Ben, como vedes, son datos relativos. Tomas a familia, amosa unha tendencia, non desvirtúa. A metodoloxía tamén foi un pouco máis ampla. O traballo de campo mantívose, pero alongouse porque son os datos máis ricos. Fíxose igualmente un estudo da compilación dos epitafios, dándolle difusión, e polo contido e tamén polo nivel literario, porque nos epitafios tamén hai moitas citas literarias. Despois, trasladouse un pouco esa exposición pública a través de redes sociais ou de xornais a exposicións nos propios concellos, guiadas e valorizando tamén os camposantos como patrimonio cultural. Porque ali atopamos patrimonio cultural e social, atopamos quen foi quen, de quen é quen, e que desexa quen. Porque o idioma é indisociable da persoa e da súa consciencia. Entón, o que non podemos facer é chegar ao momento da morte e non pensar en que idioma sería o que escollería, porque moitas veces non se escolle. As mortes son traumáticas, inesperadas, e tamén son esperadas. E seguramente, aínda que non che dixeran en que idioma queren que sexa o seu epitafio, pódelo sospeitar. E a sospeita, case sempre, tiraba cara ao castelán. Hai unha frase que tamén oiredes pola tarde, porque yo oín a Ana Fabeiro, é unha empresaria de servizos funerarios, a cal a súa frase literal era faino como se fixo sempre. Como se fixo sempre no ano 95, pois é como se fixo sempre. E como se fixo sempre agora, xa non é só en castelán. Ese 21% de Rianxo ten 50 anos de historia, menos. O 17% de Castro de Rei, 16 creo que era, ten 20 anos de historia agora mesmo. Entón, as dinámicas cambian, e cambianse desde a base, con proxectos que van á base. E daqui é de onde queremos tirar un pouco esas primeiras conclusións. Creo que vou indo cerca do tempo, pero non me podo estender moito máis. Como vos dicía, as primeiras conclusións son moi preliminares. Hai unha importancia da iniciativa individual, eso é evidente, xa o sabíamos de antemán, pero se nos quedásemos con que estos son illotes que aparecen por aí de senlleiros, xente estudada ou xente interesada no idioma, ou, dicía Manolo Regal, independentistas e nacionalistas. Non, isto non trata diso. Hai unha consciencia lingüística, sí que é verdad, e hai un perfil tamén. O perfil atopámoslo, son profesionais, o que entendíamos por profesionais liberais, cun nivel de estudios medios e superiores e, insisto, consciencia lingüística, iso ten o que haber. Non necesariamente unha militancia en ningún momento. Despois, está presente tanto no rural como no urbano. En termos cuantitativos, máis no urbano, iso é evidente, pero cualitativamente andan os dous. Decíamos antes que entre 10.000 e 50.000 habitantes está aí o 10% aproximadamente, cando o xeral é un 3%, é pouquiño.
vale? Pero viñamos do cero, insisto, cando non exacto ou un cero práctico. Entón, axentes implicados, puxen aí a priorismo porque é do que pecamos, de acordo? O clero sí que favoreceu ou non entorpeceu un proceso no cal a Igrexa, en teoría, por decisións, ia ser axente castelanizador. Que pasa? Foron iniciativas atomizadas, e podémoslo comprobar todo cos seus curas de cabeceira. A presenza do galego non é aínda moi alta e agora menos, porque encima onde falece ou se retira un cura galeguista, adoita aparecer o contrario, para intentar coller a excavadora, pasar por diante e aquí non pasou nada. De acordo? Despois, temos como axente moi importante a didáctica. E non poño didáctica como escola, xa o poño aí escolar, porque é verdad, temos casos como de C moi destacable, temos casos como do modelo Burela, temos tamén o asociacionismo, que na medida en que entronca ca parroquia hai un intercambio, digamos que chega, canaliza, porque na parroquia, hoxe en día, xa o din, non hai tanta xente, non hai xente nova. A xente nova, aínda me considero, que quede grabado aquí, aínda me considero xente nova, vamos ser os que vos enterremos a vós, os que sodes máis maiores. Meus pais xa enterraron aos seus pais, pero eu vou enterrar a meus pais, aínda me queda bastante, creo. Entón, eu vou ser o que decida por eles, se eles non decidiron antes, que neste caso non teño ningún problema. Entón, como chega a Igrexa a esa xente? A xente nova que vai ter que tomar esa decisión. Teno moi difícil, eles teñen o seu propio problema. O galego tamén ten un problema grave, e neso podemos ir da man, cada un po seu sitio. Vale? Entón, o que vimos, e aí poño en negra, piar determinante, as empresas de servizos funerarios. Se ides ao mapa, todos os lugares, agás Rianxo, porque aínda non estudamos tan a fondo, as empresas de servizos funerarios tiveron moito que ver no medre do galego. Eu coñezo o caso de Castro de Rei, na Mariña temos moito coñecemento, pois dali salí un pouco o xerme disto, e tanto en Foz, Lourenzá, Castro de Rei, arredores de Castro de Rei, no futuro esperemos que Lugo, porque a empresa que eu coñezo de Castro de Rei ampliouse bastante, Monterroso, son exemplos nos que mínimo, e isto é falado con eles, mínimo, cando ninguén di nada, a placa, porque agora tamén é máis barato facer unha placa que facer un mármore, entonces, antes non arriscabas a facer o mármore nun idioma se cho iban tumbar, entón o que collen agora é fago a placa en galego, obviamente isto é o seu servicio, vaimo pagar, e se teño que facer outra, pois gasto uns cartiños e fago en castelán. Digamos que ante a dúbida hai empresas que están tirando polo galego como o que se fixo sempre, non, o que se fai agora. Vale? Non son todas, pero que os datos melloren aí. Estamos tomando datos de lápidas, temos datos tamén de esquelas na prensa, pero nos datos das lápidas, se aparece aí a inscripción en galego, xa está, para nós está en galego. De acordo? Entonces, ese piar fundamental que en principio ao mellor hasta se nos ocorrea non ir ali onde a eles, cando son o interlocutor entre os vivos, o morto e incluso a Igrexa, pois teñen unha participación moi importante e non están faltando a vontade de ninguén. De acordo? Ben, este proxecto está aí, os datos son públicos, prestámonos tamén a ampliálos, a metelos nós, o que sexa. Pero unha continuidade depende de labor militante ou que alguén tome a man e mellore, porque isto ten moita mellora, a metodoloxía ten moita mellora, e a rapidez coa que chegamos a todos os concellos tamén ten moitas posibilidades de mellora. E isto ten unhas utilidades didácticas moi claras. E volvo non falar solo do tema académico ou do tema do ensino medio e primario. Unha visita a un camposanto, unha pregunta de quen eran os teus antepasados, tomar isto como unha excusa para estudar a historia dunha vila
fai interese. Non hai nada máis lonxe do interese dun cativo que a morte. E por sorte pode evitala bastantes anos, se ten moita sorte, os seus avós non falecen ou non lle toca vivilo demasiado. Pero eu creo que aí está o futuro. Os que vamos enterralos e os que me enterrarán a min, que vayan tendo consciencia de que en galego hai, en galego pode ser, e que mínimo por respeto e por parar a barbarie, se os teus queren que sexa en galego, faino en galego. Vale? Nada máis.